todas, o meu nome é María, son educadora social número 3941 e traballo no ámbito privado no eido da infancia, adolescencia e familia. Para min a educación social é como o meu ikigai, máis que unha profesión, vocación ou paixón, é unha razón de estar e de ser no mundo e na vida. Foi un pálpito. Creo que la elixiume a min, eu quería ser útil, axudar os demais, facer do entorno no que habito un espazo para todos, cheo de valores humanos. A educación social ten un amplo abanico de retos, xa partindo da defensa da nosa profesionalización, dentro do ámbito que me toca, diría que un dos maiores retos é estar dentro das aulas, dentro das escolas. Como sociedade estamos en constante transformación, observamos cambios relevantes, rápidos e constantes, con novos conflitos e dificultades que tamén debemos estar preparadas para afrontar. Outro punto importante é constituir unha perspectiva ética, promover os dereitos humanos, o bo trato, as boas prácticas, integrando coñecementos e técnicas dende a responsabilidade política e ética, así como a investigación ás institucións do eido social que non representan estes valores, sen esquecernos de criterios como a inclusión, igualdade e ecoloxismo. A colexiación é moi importante, sobre todo para formar equipo. A nosa labor non se entende dunha maneira que non sexa a posta en común, a cooperación e o activismo. Somos un todo. Educación social en Galicia, 20 anos en valor.